Ola, veciños. Que tal? Son a vosa cidade de Pontevedra, a boa vila, o vello burgo nado a carón da Pons Vétera. A lenda conta que foi o arqueiro grego Teucro quen me fundou, pero é só unha lenda. Os meus primeiros poboadores foron os romanos. Chegaron aquí hai 2100 anos para vixiar unha antiga ponte que había preto de onde hoxe se atopa esta do Burgo. A partir do século XII medrei moito. Rodeáronme con murallas. Construíuse a maxestuosa Basílica de Santa María a Maior. Naceu a Moureira, e nos meus estaleiros fíxose a nao Santa María, a de Cristóbal Colón. Cheguei a ser a cidade máis importante e poboada de Galiza. Certo é que logo lle seguiron séculos duros e tristes, saqueos piratas, andazos de peste e migración. Fun incluso a primeira cidade galega en ter luz eléctrica nas rúas. Co tempo, recuperei os azos que hoxe me coñecedes. Na actualidade, vivides no meu seo máis de 80.000 persoas. Son moitas, verdade? Pero vós, os seres humanos, non estades sós. Nos meus tellados, entre as miñas árbores, a carón dos meus ríos, viven milleiros de aves. Uns bonitos animais que nos fan compaña, a vós e a min. Queredes coñecelas? Pois acompañádeme nesta viaxe. Veciñas do aire. Os expertos que estudan as aves, os chamados ornitólogos, afirman que eu, Pontevedra, son unha das cidades galegas con maior número e variedade de paxaros. Nas miñas fronteiras e no meu entorno máis próximo, téñense contabilizado ata 134 especies de aves diferentes. Para velas, propóñovos visitar 5 lugares. A Illa do Cobo ou das Esculturas, a Xunqueira de Alba, a desembocadura do río Lérez na ría, as ribeiras do Gafos e o casco urbano. Se vos parece, comezamos pola Illa do Cobo ou das Esculturas. Os sedimentos arrastrados ao longo de milleiros de anos polo río Lérez foron compactándose ata formar esta illa, que ten unha superficie similar á de 7 campos de fútbol. Ben sei que vos encanta pasear polos seus carreiros e observar as esculturas que aí chantaron en 1999 unha dúcia de artistas mundialmente coñecidos. Pero a Illa do Cobo é moito máis que un enorme museo ao aire libre ou un bosque de eucaliptos e outras árbores. É o dormitorio principal das pegas, que se reparten ao longo do día pola cidade. Xa saberedes que as pegas teñen sona de ladroas. Din que é porque lles gusta levar obxectos brillantes para os seus niños. Eu non sei se isto é certo, pero do que non me cabe ningunha dúbida é do ben que fan estas construcións. A Illa do Cobo ou das Esculturas é tamén un bo lugar para vermos cisnes ou parrulos. En 1997, vós, os seres humanos, ceibáchedes aquí máis dun cento de parellas de aves exóticas. Había cisnes como estes, pero tamén ocas e patos. Queríades que estas aves fixesen máis agradáveis e románticos os vosos paseos. Por desgraza, moitos cisnes morreron ou fuxiron para outros lugares, pero algúns quedaron e hoxe mesmo crían aquí. Mágoa que o ano que se gravou este documental non nacese ningún polo. Gustaríame moito amosárvolo. Agora, se camiñamos unha miga cara ao oeste, chegamos a un grande humidal, a Xunqueira de Alba. Nel atopamos abundante vexetación e tamén dúcias de interesantes aves. Unha moi frecuente é o lavanco, o máis coñecido dos nosos patos salvaxes. Pasa todo o ano na Galiza, de feito cría abondosamente entre nós. Pero durante o inverno as súas colonias aumentan coa chegada de miles de exemplares do norte de Europa que veñen fuxindo do frío. Tamén é posíbel que vexades neste lugar as elegantes garzas, a real e a branca garzota, intentando pescar algo. Pero a Xunqueira de Alba é un lugar tan rico, tan variado, que axiña veredes máis aves, como as galiñas de río, que viven sobre todo en lagoas como esta. Coñeceredes esta ave porque ao nadar move acompasadamente a cabeza de adiante para atrás, como fan as galiñas de terra cando andan. Aliméntase de plantas acuáticas e gústanlle en especial as abundantísimas lentellas de auga que flotan nestas lagoas. Son ben curiosas estas aves. Non só os pais se ocupan do coidado dos polos, senón tamén os irmáns maiores que durante o primeiro ano de vida son de cor parda. Ás veces, os pequenos resultan un pouco pesados e non queda máis remedio que disciplinalos. Eu teño observado moito as pitas de río e cheguei á conclusión de que son moi presumidas. Vexo a sacotío bañándose e despois secando e engraxando a súa plumaxe. Para isto último, apretan unha glándula que teñen na base da súa cola e extraen un aceite especial que estenden despois co seu peteiro polas plumas, impermeabilizándoas. As augas mansas da Xunqueira de Alba forman un ecosistema vital para moitas aves. Se non evitamos a súa degradación, é seguro que moitas delas desaparecerán. Asomémonos agora ao mar. Aquí morre o meu amigo, o Lérez, e comeza o Océano Atlántico. Vos chamadeslle Ría de Pontevedra a este bonito recanto de auga custodiado pola illa de Tambo. Para min é un espazo maravilloso. Unha farturenta despensa na que cada día atopan alimento multitude de peixes e tamén aves. Unha das máis espectaculares é esta, o corvo mariño real. Non bota aquí todo o ano. Eu empezo a velos no mes de xullo e adoitan marchar coa primavera. O seu outro fogar está nas Illas Británicas, onde crían. Cada 6 meses tócalles, polo tanto, facer unha longa e perigosa viaxe duns 2000 quilómetros sobre o mar. Os corvos mariños son uns excelentes mergulladores. Poden permanecer ata medio minuto debaixo da auga. Grazas a estas fantásticas inmersións, logran capturar os peixes dos que se alimentan. Algúns moi grandes para o seu tamaño, como este muxo. Unha vez fora da auga, para poder voar de novo, os corvos mariños teñen que secar as plumas. A maioría das aves producen unha graxa especial coa que impermeabilizan a súa plumaxe. Xa o vimos nas galiñas de río. Pero estes habitantes do mar carecen dela, polo que, cando saen da auga enchoupados, non lles queda outra que abrir as ás e esperar pacientemente que o sol e a brisa os sequen. Nas zonas intermareais, aquelas que quedan en seco cando baixa a marea, atopamos outros dos nosos veciños do aire, os limícolas. Entre Lourido e Mollabao poderedes ver estas simpáticas aves movéndose nerviosas na busca de bechiños enterrados na area ou na lama. Atópanos cos seus peteiros magníficamente diseñados para iso. Eles, máis outras aves, dan vida á baixamar. Moi preto de onde agora estamos, atópase outro dos lugares preferidos polas nosas veciñas as aves, o Río dos Gafos. Na súa desembocadura é posíbel que vexades a gaivota chorona. Chámana así porque emite un son moi característico, mezcla de gargallada e laio de dor. Visítanos sobre todo en inverno e procede de moi lonxe. En 1985 atopouse unha na Illa do Cobo que os ornitólogos anelaran 2 anos antes en Bélxica e hai constancia de exemplares que viñeron voando dende Finlandia, a 3.500 quilómetros de distancia. Menudas viaxeiras son estas choronas. Amigos, creédeme se vos digo que son unha cidade afortunada por acoller no meu seo este humilde río que a vos, habitantes de grandes edificios de cemento e cristal, vos permite achegarvos nun curto paseo a un oasis de natureza e paz. Mestas silveiras, carballos, freixos e bidueiros ocupan as beiras do Río dos Gafos ou Leprosos, chamado así porque na súa desembocadura existiu antigamente un hospital para estes enfermos. Nesta zona, tal vez teñades o privilexio de escoitar ao tenor por excelencia dos nosos paxaros, o tordo común. Gústalle moito cantar e tamén comer caracois. Para rompelos, dispón de varias pedras e outros obxectos no seu territorio que emplea a modo de zafra. Esta técnica, única nos nosos paxaros, non é aprendida. Os tordos xa nacen sabéndoa. É a base de practicala como logran perfeccionala, polo que o caracol tardará en ser partido dependendo da experiencia do paxaro. Ao final, o corpo sen casca é mazado e frotado contra o chan. É así como o tordo común logra quitarlle o exceso de baba e preparalo para ser tragado. Bo proveito! Agora, se vides comigo, imos coñecer as aves que viven no corazón mesmo do meu casco urbano. Comezamos por unhas das máis abundantes, as gaivotas patiamarelas. Aves costeiras por excelencia, as colonias máis grandes do mundo están aquí, na Galiza, nas illas Cíes, Ons e Sisargas. Encántalles criar nos cantís e nos litorais rochosos, pero dende hai un tempo tamén fan os seus niños nas cidades.